Catro vellos mariñeiros, todos metidos nun bote. Boga, boga, mariñeiro, vamos tra Ribeiros a Sebe San Roque. Boga, boga, mariñeiro, vamos tra Ribeiros a Sebe San Roque. Ai, la, lelo, ai, la, lelo, ai, la, lelo, ai, la, la, ai, la, lelo, ai, la, lelo, ai, la, lelo, ai, la, la. Os encontros de embarcacións tradicionais promocionaos a Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial de Galicia, que a conformamos unhas 45 asociacións. Un dos eventos máis importantes da Federación é a celebración dos encontros de embarcacións tradicionais que se celebran nalgún porto galego cada 2 anos. Desde o primeiro momento que nos plantearon a posibilidade de que se celebrara aquí este 9º encontro, asumimos a idea con moitísimo agrado polo que eso supón para Muros. Eso supón unha oportunidade única para promocionar todo o noso concello e o entorno do noso concello. Que aporta o concello? Pois a verdade é que todos aqueles recursos que temos dispoñibles, tanto humanos como materiales. Mariñeiros, coa suoro enchemos os mariñeiros. Teño as redes cheas e as mans vacías. Isto comezou pois hai 18 anos en Ribeira. Foi logo espallándose por distintos portos, sobre todo das Rías Baixas, pero o anterior hai 2 anos foi en Ferrol, hai 4 foi en Cambados, hai 6 foi na Illa, e pouco a pouco foise convertendo nun encontro de embarcacións tradicionais galegas, pero tamén internacionais. O mar seu amigo, súas a barca e as redes, e o mar seu amigo. O elemento central, porque ademais así naceu este evento, son as embarcacións. Ese é o elemento central, non? Aquí temos alrededor dunhas 100 embarcacións tradicionais de todas as tipoloxías, refiro máis galegas, desde gamelas, dornas, bucetas, eu subindo lanchas xeiteiras, galeóns, balandros. Se miramos a altura que ten casi 2 tercios metidos no mar. A lancha tamén é un barco moi bo, pero ten máis metido no mar, máis sobreviva a dorna. Polas formas, non? Que é punta, o sea, é fina de puntada máis plana que no centro. Entonces, por eso non abate tanto na ceñida como a relinga, non? As lanchas de relinga son máis de popa. Ao largo mellor pode andar máis que a dorna, pero sin embargo de popa a dorna aguanta máis a bolina, non? Entonces, claro, chega antes ao sitio outro porque abate un poquinho. Bueno, vamos a significar o que é o tinte das redes lá, cando se tiñen as redes co cascallo e todo iso, dos árboles, cando se ia perder a agua, botábanse as redes blancas, e logo salían deste color, poñíanse a secar aquí neste pío, e a facer unha significación do que se facía antes. E logo despois vai chegar aí un barco con mariñeiros, a sardiña, vamos a ir a recibirlo, e dali vamos a ir para a Plaza do Cristo, porque ali na Plaza do Cristo vamos a significar o que? O bar, a taberna, que os homens despois de vir do mar iban tomalos de borrachas. A ver, que isto é nada máis, é que o mar. Ten razón, só traedes isto, non? Viva, xa vendemos no mar. Isto é o que non quixa conserva. Ainda así, estes son 4 patelas mal contadas. Parece que estamos traballando para os cataláns. Afortunadamente contase con un volume moi importante de voluntariado, o cual hai que agradecer moitísimo á xente de Muros e dos arredores que se prestou a colaborar
con este evento de maneira altruista, a verdad. A obradoiros de cabullería, de como se facían as redes, de como se facían as nasas tradicionalmente, como se encascaban as nasas, como se facían os cestos do mar, etc. Toda unha chea de obradoiros que hai logo tamén polo medio da vila, pois como se curaba o congro, hai unha mostra como se afumaban as sardiñas, os sistemas vellos de conservación dos produtos pesqueiros, temos exposición sobre o patrimonio, temos un congreso sobre ecomuseus, pesca e economía sostible do mar, actividades culturais de todo tipo, temos un ciclo de cine galego do mar, 12 artistas plásticos, 12 escritores da Bisbarra ou relacionados da Costa da Morte, da Ría de Mursenolla do Barbanza, colaboraron para facer unha mensaxe ao mar. Cada artista fixo un obxecto flotante, cada autor escribiu un texto, e como unha botella ao mar, levarémonos no mar para tiralos nas correntes para que se espallen polo Atlántico con unha mensaxe de paz e unha mensaxe de solidariedade ao mundo. Vale, agora estou fiando un dos procesos finales do liño despois da planta salir a fibra. Temos a fibra, unha vez que temos a fibra, para convertir en enroscando, converterse en fío, para despois poder facer confeccionar teas, confeccionar todo tipo de roupa. Agora este é a roca de pé, tamén se pode utilizar a roca de man, que a roca, si que lo enseño, está. Este é a roca e o fuso, que tamén é un proceso igual. Xo teño ben, sí. A ver, agora sí, arretratan. Bueno, que non sea tanto, xa está ben. Se non vouche cobrar, porque aquí cobrase por todo. 1000 pesetas a... 1000 pesetas, rede máis rede, ahora 20.